Penal que regula solucións que xeralmente son respostas xustas ante ataques a bens xurídicos que son inaceptables para o conxunto da comunidade. Pois ben, isto non é o que sucede coa eutanasia. Nos pensamos que a solución non ten que ser o indulto particular dunha persona, porque a situación é estructuralmente injusta, a lei é estructuralmente injusta, o Código Penal neste apartado é estructuralmente injusto. O que precisamos no Estado español é regular o dereito a unha morte digna. Nos pensamos que é necesario cambiar a legislación para pasar a considerar a morte digna como integrante do dereito fundamental a unha vida digna e, polo tanto, regularlo con esa consideración comeza pola súa despenalización. Por eso, desde Marea, queremos traer ao debate esta Cámara, ao Parlamento de Galicia, o debate sobre a despenalización da eutanasia. Nos pensamos que esta proposta, en primer lugar, ten o refrendo dun valor moral, que é o dereito a unha vida digna, e forma parte integrante, inexcusablemente e inescindiblemente dunha vida digna, o dereito a unha morte digna, como corolario final desa vida dignidade que temos dereito a todas as persoas e que emana do artigo 15 da Constitución Española e é reconhecida nos tratados internacionais. E, en segundo lugar, é unha proposta que conta cun amplo consenso social, superior ao 87% da poboación nestes momentos. Ademais, a historia polo recoñecemento do dereito a unha morte digna como integrante do dereito a unha vida digna tivo, no caso de Galicia, unha trayectoria social e activista especialmente significada no caso de Ramos San Pedro, que puxo fin a súa vida en 1998, despois dunha longa trayectoria de reivindicación da ampliación deste dereito que contou cun importante acompañamento desde colectivos tanto médicos como xurídicos, como de activismo social, filosóficos, etc. Pois ben, esta situación, esta loita, iniciada en Galicia hai décadas, tivo tamén no conxunto do Estado unha serie de acompañamentos desde o punto de vista tanto xurídico como desde o punto de vista do activismo social. Xa en 1991, o Grupo de Estudios de Política Criminal fixo a súa primeira proposta e a nivel social o activismo da mao da Asociación Dereito a Morrer Dignamente, que axudaron nun e outro caso a moitas familias a superar o trance en situacións de verdadeiramente dificultade para soportar situacións personais e familiares como consecuencia do estado no que se atopaban as persoas e as súas familias e que supuxeron traer un debate social que levou a cabo un resultado evidente, que foi a socialización dunha idea de que a vida digna debe de estenderse hasta o final dos nosos días. A día de hoxe, o Código Penal de 1995 castiga a eutanasia activa, incluindo a quen case ou a quen coopere ou leva a cabo actos que contribúen a auxiliar a poñer fin á vida a quen seria e libremente decide facelo en condicións de sufrimento insoportables ou de doenzas terminais. Esta situación que actualmente mantén o Código Penal é incompatible e é incoherente. Está recollida no artigo 143.4 do Código Penal. É incoherente, en primer lugar, co dereito de dispoñer do ben superior da persoa que a súa vida é rexer dentro do dereito a vivir con dignidade a escolla dun final de vida digno e sen sufrimentos. E, en segundo lugar, é incompatible, como teñen sinalado en numerosas ocasións tanto a academia como xuristas, etc., o dereito ao libre desenvolvemento da personalidade, outro ben tamén outro principio constitucional recollido no artigo 10. O dereito a vivir con dignidade debe de comprender tamén o dereito a poñer fin á vida dunha forma digna e sen sufrimentos. A semana pasada entraba no Congreso dos Deputados unha petición de 1 millón de firmas pedindo a despenalización da eutanasia. O estado de opinión é incuestionable. Este gráfico, que agora lles mostro, feito na última enquisa de Metroscopia neste ano 2019, amosa como máis dun 87% da poboación está a favor da regulación da eutanasia e da súa despenalización. Por lo tanto, existe un consenso social moi superior a calquera outro que teña que ver con dereitos aínda non consolidados legalmente, pero que son expectativas sociais con relación ao dereito a unha morte digna. Desde Marea quixemos abordar este tema e queremos traerlo ao Parlamento de Galicia por dúas razóns. Dunha banda por un temor e doutra por un desexo. O primeiro temor é que a falta de acordo actualmente entre as forzas políticas que están chamadas a constituir un goberno de maioría progresista retrase a formación de goberno hasta final de ano ou incluso hasta o ano 2020 se que se teñen que repetir eleccións. Nos pensamos que ese retardo na conformación dun novo goberno, incluso dunhas novas Cortes Xerais, dilataría de forma insoportable
na política galega para este outono. Históricamente, a sociedade galega foi pioneira neste sentido, co caso San Pedro como un caso paradigmático, e nos queremos contribuir agora decididamente a impulsar este tema desde Galicia para que, por fin, teñamos unha regulación acorde cos tempos e acorde cas expectativas do tempo social en que vivimos. Queremos, ademais, desde Marea, que este debate rebase os grosos muros desta institución para facelo tamén un debate social en toda Galicia. Por iso, onte mesmo lle presentamos a nosa proposta á Asociación Dereito a Morrer Dignamente, que estes días en Santiago de Compostela celebra o seu congreso estatal, a que quixemos convidar para o mes de setembro a participar nunha xornada parlamentaria que teremos onde queremos contar con distintos colectivos, tanto dentro do activismo social, como é o caso da Asociación de MD, como do activismo sanitario, como de colectivos xurídicos que contribúan a dar visións complementarias que nos permitan presentar aquí unha proposta de regulación que supoña a despenalización inmediata da eutanasia, que a reforma do artigo 143.4 do Código Penal. Todo isto nunha perspectiva xa anunciada por Marea, a iniciativa política de ampliar dereitos cidadáns sen prexudicar a ninguén, neste caso que teñen que ver co dereito a unha vida digna que chegue desde o principio ao final dos días das persoas que estean nesta situación. Quixera rematar unhas palabras de Ramón San Pedro que deixou ditas momentos antes da súa morte, en 1998. Decía San Pedro: hoxe, cansado da desidia institucional, vexome obrigado a morrer a escondidas, como un criminal. O proceso que conducirá a miña morte foi escrupulosamente dividido en pequenas accións que non constitúen ningún delito en si mesmas e que foron levadas a cabo por diferentes maus amigas. Se aínda así o Estado insiste en castigar os meus cooperadores, eu aconsellolles que lles sexan cortadas as mans, porque iso será o único que aportarán. Explicou Ramón San Pedro nun vídeo póstumo e continuou: como poden ver, ao meu lado teño un vaso de auga que contén unha dose de cianuro potásico. Cando a beba, terei deixado de existir renunciando a meu ben máis preciado, o corpo. Desde Galicia e desde Marea pensamos que é o momento de facer unha chega a un debate social, pero tamén a un debate xurídico para superar unha lei injusta e unha lei que neste momento penaliza no artigo 143.4 do Código Penal a eutanasia activa. Pensamos que é necesario regular conforme os tempos que corren, dar en primeiro lugar certeza ás persoas que están nesta situación e ás súas familias e tamén seguridade aos equipos médicos que neste momento lles gustaría en moitas ocasións poder axudar as persoas ou os familiares e non poden facelo precisamente por o marco represivo ou por o marco indolente e o marco falto de humanidade no que nos atopamos. Por esa razón lles anuncio a presentación dunha proposición de lei orgánica para tramitar no Parlamento de Galicia para a súa posterior revisión ao Congreso dos Deputados, porque, como saben, todo o que ten que ver a regulación penal é de competencia estatal, para a modificación do artigo 143.4 do Código Penal para a despenalización da eutanasia nos términos que está regulado hoxe en día. Se queren formar alguna pregunta, tanto a nivel técnico
este é un dos casos onde a sociedade foi moi por diante da clase política a hora de reivindicar melloras que eran melloras sustanciais na calidad de vida da xente. Teño aquí outro gráfico que lles quero mostrar e é a evolución do apoio á regulación da eutanasia e a súa despenalización desde 1988 ao ano 2019, onde se ve no ano 1988 un 53% de respaldo, no ano 2008, 10 anos despois do falecemento de San Pedro, un 70%, e que chega ao 87% xa no ano 2019. Ademais, non hai ningún tipo de quiebra nesa tendencia, a tendencia é regular, é completamente ascendente, e con 87% podemos afirmar que existe un consenso social total nesta situación. De feito, nesta última enquisa feita por Metroscopia este ano 2019, temos outro dato que é significativo. Incluso dentro dese 85% de poboación que apoia a regulación da eutanasia, temos que o 59% dese 87% se declara católico practicante. O sea, dentro da comunidade católica existe un apoio mayoritario tamén á regulación do dereito a unha morte digna e, por lo tanto, a despenalización da eutanasia. Nos pensamos que este consenso social é tan amplio, que ademais se transversal a todos os partidos. Tamén esta enquisa de Metroscopia amosa como no partido onde menos apoios hai por extracción de simpatía no Partido Popular chega a un 65% de apoio. Por lo tanto, a regulación é absolutamente e a expectativa e o desexo é absolutamente transversal no conxunto da sociedade. Eso fai que de media o apoio total seña dun 87%, o caro fai un dereito, unha reivindicación cidadá completamente amplia. Nos pensamos que moitas veces somos rezagados e rezagadas como legisladores a hora de regular situacións como a que estamos comentando que se perciben como notoriamente injustas. O caso de Ángel Hernández se percibiu como notoriamente injusto e iso deu lugar incluso a que todos os partidos políticos tuvesen que facer manifestacións públicas de apoio á conducta de Ángel Hernández e no caso do presidente do goberno a manifestar a súa intención de indultarlo se era condenado. Ben, cando alguén manifesta o indulto é porque se percibe que vai haber unha sentencia injusta, pero aquí a sentencia injusta non é porque o caso concreto dea lugar a un exceso ou unha aplicación injusta da norma, senón porque a norma xa en xeral de por sí é injusta. A sociedade galega xa consideraba no seu momento o caso de Ramón San Pedro un caso paradigmático de que había que modificar o Código Penal, pero eu quero ir máis alá disso. Ademais, acórdome nun momento que tuve unha ocasión de compartir unha mesa con Luis Montes, recentemente falecido, e ele contaba na súa experiencia como médico en Madrid, claro, as incertezas que a comunidade médica tiña non solamente en relación ás prácticas eutanásicas que estaban sancionadas penalmente, sino tamén a hora de dispensar cuidados paliativos aos enfermos terminais por temor a seren perseguidos como consecuencia de prácticas eutanásicas. Ben, nós pensamos que é necesario superar toda esta situación. A comunidade médica hai que darles tamén certezas. Existe un marco regulatorio tanto estatal como autonómico sobre os cuidados paliativos, pero estamos falando de unha situación diferente. É certo que hai unha zona de contornos que rozan unha ca outra, pero estamos falando daquelas situacións onde a persoa afectada, que é unha persoa que padece unha enfermedade terminal que vai levar necesariamente á morte, ou unha enfermedade permanente que lle produce padecementos continuos e difíciles de soportar, pide consciente e libremente, reiteradamente, poñer fin a esa situación de vida que non considera digna para sí. E nos pensamos que é necesario abordar a regulación desa situación e despenalizarla. Quero lles ler neste momento a regulación do Código Penal, no artigo 143.4, dice que o que causase ou cooperase activamente con actos necesarios e directos á morte de outro, pola petición expresa, seria e inequívoca deste, no caso de que a víctima sufrise unha enfermedade grave que conduciría necesariamente a súa morte ou que producise graves padecementos permanentes e difíciles de soportar, é dicir, a persoa que fai isto será castigado coa pena de inferior en 1 ou 2 grados asignadas nos artigos anteriores. Quer dizer, hai unha responsabilidade penal por estes actos. Ben, a proposta, o básico da proposta é a despenalización deste suposto, é dicir, a regulación en negativo e, por lo tanto, a declaración de exención de pena para aquela persoa que participase nas condicións que agora se establecen no artigo 143.4 do Código Penal. Eso como marco de referencia. Desde logo, tamén queremos contar con
Parlamento. Pois nos confiamos en que sí, e confiamos en que sí porque ese estado de opinión